A entrega do cheque tivo lugar esta mañá no supermercado Eroski Center de Ribeira coa participación do director xeral de Amigos e varios representantes da firma. A doazón foi posible grazas á valorización realizada tras a xestión de preto de 40.000 kilos de tapóns de plástico e aceite recollidos nos establecementos da rede comercial de Eroski e Autoservizos Familia en Galicia, Asturias e Castela León e que foron reciclados polos clientes durante o pasado ano. Canalizamos, é dicir, todos os residuos que os clientes nos aportan, pois nos tratamos de valorizar e todos os residuos valorizados, pois o importe da valorización, pois colaboramos con entidades como Amigos para que tamén teña un fin social esa valorización deses residuos. A empresa leva anos colaborando con Amigos en proxectos relacionados coa reciclaxe e outro tipo de accións medioambientais, como é o caso do programa REMAR, liderado pola asociación, que tiña como obxectivo a custodia ambiental para a reducción dos residuos no espazo mariño protexido do Arco Atlántico Galego. Son moitos anos, son continuamente, e é destas empresas non só que se comprometen, sino que o fan a largo plazo e demostran non só a súa implicación, sino o seu compromiso. É difícil encontrar destas empresas con este nivel de compromiso e ademais que compartimos un camiño común como é o da economía social, que é a base do crecemento e ademais un motor de transformación social.